Vale, vou dar comezo a este segundo panel porque vamos con un poquinho de atraso xa, así que imos comezar así sen pararnos moito máis. Grazas de novo por estar aquí, benvidas e benvidas a este segundo panel sobre axudas de traducción. É un placer para min poder moderar e introducir esta sesión que conta coa participación dos expertos Ondrej Wimmer e Martín Veiga e que vai ter un retruque de Cristina Rubal sobre, que reflexionará un pouco sobre a aplicabilidade destas ideas que nos van presentar Ondrej e Martín ao contexto galego e falará un pouco sobre as axudas de traducción da Xunta. Antes de comezarmos cos seus relatorios, vou ofrecer un brevísimo contexto sobre as axudas de traducción concedidas ás obras galegas que se traducen a outras linguas, centrándome sobre todo na traducción en inglés e salientando algúns dos aspectos que considero máis positivos e máis outros que quizáis se poidan utilizar como bases para o posterior debate e dos que ademais vai falar Cristina con máis vagar despois. Entón, no caso do contexto de partida, a Xunta de Galicia publica unha convocatoria anual de axudas a traducción para o libro galego. A convocatoria, que é de concorrencia competitiva, adoita publicarse a finais de cada ano, aínda que varía dependendo do ano, e busca, poño aquí, favorecer a difusión da produción intelectual e creativa de Galicia noutras culturas e, ao mesmo tempo, facilitar o acceso da cidadanía galega aos textos producidos originalmente noutras linguas e territorios, co fin de contribuir ao intercambio cultural e a configuración dunha sociedade plural e integradora. Ben, para este fin, as axudas, tal e como se indica na convocatoria, cobren tanto traducción de libros noutras linguas cara ao galego e viceversa. E, segundo se explicita no texto do DOGA, subvencionan tamén a edición dos mesmos, incluindo gastos como os de deseño de maquetación, preimpresión, impresión e manipulación. Ben, para máis da importancia que estas axudas teñen, por suposto, na internacionalización da literatura galega, celebramos que en últimas convocatorias se ampliase a comisión avaliadora para incluir 2 persoas expertas propostas polas asociacións de tradutores ou asociacións relacionadas con a traducción, o cal consideramos imprescindível para garantir a calidade do proxecto e do produto final e que se cambiou nos últimos anos. A contía desta subvención nos últimos anos foi de 200.000 euros, dos cales se dedica o 60% a traducción desde outras linguas para o galego e o 40%, é dicir, 80.000 euros, a traducción desde o galego para outras linguas. Destes, adícanse un máximo de 6.000 euros a cada solicitude, mas polo que se pode ver nas resolucións, as solicitudes varían bastante, e isto é algo que quizáis compra debater máis tarde, sobre todo na relación nas diferenzas entre o que se adica ás obras de narrativa e as de poesía. En fin, mostrovos aquí uns datos. Resulta máis significativo este orzamento orixinal de 80.000 euros para as obras que se traducen do galego a outras linguas, se consideramos que temos aí os datos de 2017, eso se deron un total de 38.200 euros, é dicir, menos da metade dos cartos, e o mesmo sucedeu en 2018, de que non o puxen aí para non comprimir a diapositiva. En 2018 hai 36.500 euros dedicados ás traducións do galego a outras linguas. Estes 38.200 euros, como para poñer un exemplo, concederonse a un total de 15 libros, dos cales 10 eran traducións ao inglés, e, polo tanto, vemos que nos últimos anos esta é a lingua que máis axudas recibe. A análise das linguas ás que se conceden estas axudas mostra un recente cambio de tendencia. Até 2014, a maior parte dos fondos destínanse a traducións cara ao castelán, con bastante diferenza. É dicir, en algúns casos, un 40 ou 50% dos fondos destinados a esta lingua. Mentre que a partir do 2016 vemos que o inglés se converte na lingua que máis fondos recibe. Vemos, polo tanto, que a lingua inglesa parece estar acadando un certo pulo na concesión de axudas de traducción, o cal, se ben, podemos dicir que non é necesariamente ideal para a diversidade de culturas e contextos cos que a lingua galega debería establecer contacto, si podería mostrar, por unha banda, a situación do inglés como lingua hexemónica, como relay language, do que falábamos antes, e, por outra, pois, o tamaño do mercado anglófono, a súa recente apertura á literatura en traducción, como vimos no primeiro panel. Porén, unha análise dos datos móstranos de novo que esta crecente presenza do inglés como lingua de destino das axudas de traducción non parece vir dada por unha maior diversidade de editoras interesadas na literatura galega
ou unha maior visibilidade desta nas feiras, senón máis ben grazas ao encomiável labor dunha única editorial que ven recibindo a meirande parte dos fondos que se conceden dende a Xunta para o labor editorial e de traducción a linguas estranxeiras. Esta editorial é Small Station Press, que leva publicados o 65% dos títulos que se traduciron do galego ao inglés nos últimos anos e que leva a inmensa maioría das axudas que se conceden dende a Xunta. Esta labor que fai Small Station Press é, sen dúbida, esencial para a internacionalización da nosa literatura fora das nosas fronteiras, sobre todo no caso do inglés, mas consideramos que o feito dunha soa editorial levar o grosso das publicacións de literatura galega nesta lingua mostra un sistema feble e en fortes condicións de subalternidade. Unha situación máis favorável para a literatura galega en traducción ao inglés sería a participación de máis axentes, en especial daqueles cuxa base é o Reino Unido ou Irlanda, e que, polo tanto, participan a diario de circuitos de distribución e promoción, teñen posibilidades de acudir a festivais e presentacións, etc. Para favorecer isto, sería quizáis importante, dou así un par de ideas quizáis que poidan favorecer o debate, supoño que vos teredes moitas máis. Sería importante facilitar, dende logo, a presentación de solicitudes en inglés, sendo esta a principal lingua de intercambio en Europa, e quizáis relaxar algúns dos criterios de puntos para favorecer a diversidade de axentes que reciben subvencións. A mí pareceme preocupante que nos últimos anos un dos criterios de avaliación fose o feito de a editorial ter publicadas máis de 10 obras galegas, o cal, dende logo, non favorece que as editoriais que teñen catálogos máis diversos de traducción de obras dunha variedade de culturas poidan obter a máxima puntuación. Entendo pola conversa que mantiven antes con Cristina que isto está en proceso de cambio, o cal me parece un cambio moi positivo. Consideramos, polo tanto, que as axudas á traducción son esenciais para os obxectivos que na convocatoria da Xunta, como mencionaba antes, se formulan con respecto á súa contribución ao intercambio cultural e á configuración dunha sociedade plural e integradora, e que a difusión da literatura galega no exterior é un elemento clave para a súa participación no mundo e a súa visibilización como a cultura de seu, non só no exterior, senón tamén os ollos dos propios galegos. Para isto é necesario debater que aspectos da actual estrutura das axudas se poden mellorar, observar as vantaxes que presentan outros sistemas, como os que a continuación se van presentar, e reflectir sobre a mellor maneira de conseguir unha maior diversidade de axentes e editoriais interesados e implicados na internacionalización do libro galego. Non incluen aquí a suxerencia ou a suxestión máis ben de relaxar os criterios ou de presentación das solicitudes, porque sei ben que isto é algo que xa comentou Manuela Palacios antes e que se ven comentando nos últimos anos, do que a Xunta de Galicia é consciente e celebro que se reflectise iso na última convocatoria, un pequeno cambio na consideración das editoriais estranxeiras e penso que é importante que isto vaya máis e que se facilite en gran medida que editoras que non teñen contacto directo ca cultura galega poidan acceder a estas axudas. Penso que isto será un punto importante do debate. Mencionarei, antes de pasar a presentar os relatores, que, ademais das axudas do contexto de partida, o libro galego tamén recibiu axudas a traducción no contexto meta nos últimos anos, convocadas por organismos de Gran Bretaña e Irlanda. Disto vai falar Martín Veiga máis polo miúdo na súa intervención, pero mencionarei que desde o 2000 outorgaron axudas a traducción de obras galegas ao inglés, o English Pen, o Arts Council England e o Welsh Books Council no contexto británico. No contexto estadounidense hai outras institucións que tamén colaboraron. En fin, non quero extenderme máis, porque penso que os relatores desta mesa teñen moito máis que dicirnos do que se fai noutros contextos e do que podemos traer para mellorar a situación da internacionalización da literatura galega. Así que paso a presentar a Ondrej Wimmer e agora lle deixarei o sitio tamén para que poida manipular o ordenador, que nos vai falar dun aspecto que de cote pasa desapercibido respecto das axudas de traducción, que é como poden acabar influindo nas decisións que toman as editoriais e no catálogo de publicacións. Ondrej Wimmer é investigador ao abeiro do prestixioso programa europeo Marie Curie na Universidade de Bristol, en Gran Bretaña, e na actualidade céntrase en investigar o impacto das axudas de traducción nas decisións das editoriais, concretamente nos que poderían chamarse países europeos pequenos.
Os seus intereses incluen a socioloxía da publicación e da traducción, así como a historia da traducción. Ademais, é traductor e leva traducidos máis dunha dúcia de títulos de ficción ao checo, desde linguas como o noruegués, o sueco, o inglés ou italiano. Benvido, André, moitas grazas. Relatorio. E paso a presentar a Martín Veiga, da Universidade de Cork. Martín é profesor titular de Estudos Hispánicos na Universidade de Cork, onde tamén dirixe o Centro Irlandés de Estudos Galegos e codirixe a revista Galicia 21, Journal of Contemporary Galician Studies, ademais de ser un dos coordinadores do Cluster de Investigación Translation and Creative Practice na mesma Universidade de Cork. Tamén é membro do grupo de investigación Crosswinds, de poesía galega, irlandesa e traducción, no tamén Irlandés Moore Institute. A súa investigación xira alrededor da poesía contemporánea, a traducción literaria, a escrita creativa e a literatura de viaxes no ámbito ibérico, eidos nos que publicou numerosos libros e artigos. O seu poemario Diary of Cosses Green publicouse en 2018, traducido ao inglés por Keith Payne. En 2017, Martín recibiu o Premio Pedrón de Honra pola súa trayectoria na promoción e difusión da cultura galega no exterior. Moitas grazas, Martín. A palabra. Grazas a ti, Olga. Grazas a ti, Laura, e a Olga pola organización deste encontro. E ao Consello por apoyarnos, por traerme a Santiago outra vez para ver a familia, para estar cos amigos, que están aquí, casi todos. Eu que quixera falar das políticas de apoio á traducción en Irlanda e Gran Bretaña. Quero deixar claro, antes de empezar, que a miña presentación non é exhaustiva, senón que tenta amosar unha serie de dinámicas, sobre todo porque o mapa das traduccións, do apoio á traducción nestes dous contextos é bastante complexo, máis amplo do que eu inicialmente pensaba cando me puxen a encarar esta tarefa. Entón, primeiramente, quero dibuixar ese mapa das distintas opcións de apoio, de financiamento. Quero dicir que o apoio non é só financeiro, é importante, para a publicación de traduccións literarias que están normalmente disponíveis para a industria editorial nos ámbitos irlandés e británico. Voume centrar particularmente no eido editorial, pero tamén quero salientar outras iniciativas para as que existe financiamento no sector da traducción, desta volta máis centradas na figura das traductoras, nas editoriais, como poden ser as estadías en centros de traballo ou de investigación, as residencias e institucións e a participación en congresos, feiras e festivais. Finalmente, xa moi brevemente, vou falar de outras dúas cuestións que xa foron saindo ao longo das presentacións anteriores, que é, en primeiro lugar, o perfil do traductor e da traductora como axente, como activista do seu propio traballo e os efectos máis visíveis desa particularidade do seu traballo, do seu labor. En segundo lugar, quero tamén falar da intersección da academia, creo que tamén é evidente a través deste encontro, e máis concretamente da universidade, no proceso de recoñecemento da traducción literaria como actividade creativa, pero tamén o seu encaixe como actividade investigadora no seo da propia institución. En primeiro lugar, vou falar da institución que coñezo mellor, que é Literature Islands, entre outras cousas, porque, bueno, estamos na casa. Eu teño a honra de pertencer ao seu comité, como se chama, comisión directiva, desde hai un ano, por aí. É unha institución moi ben asentada, que ao longo de anos se utilizou en Galicia como posible modelo a imitar, ainda que ten as súas dificultades, como veremos. Foi certamente un modelo para outras iniciativas semellantes noutros lugares. Entón, as políticas de apoio á traducción literaria en Irlanda vincúlase, sobre todo, a través desta institución, Literature Island, que é un organismo independente, e parece importante sinalar isto, sobre todo cando falamos desde o punto de vista de que parece que a administración ten que apoialo todo, non é certo. É un organismo sen ánimo de lucro que ten como objetivo principal a promoción internacional da literatura irlandesa, tanto en inglés como en gaélico, priorizando a traducción como medio fundamental nesta promoción da literatura. Leva operando de maneira ininterrompida desde hai case 25 anos. Agora, o ano que ven, celebraremos o 25 aniversario.
E, anteriormente, ata o ano 2016, baixo a etiqueta pola que aínda é coñecida por moitos, de Island Literature Exchange. É un modelo recoñecido, un modelo exitoso, que, aínda así, non está exento de desafíos, de dificultades, de problemas, sobre todo derivadas do seu modelo de financiamento. Como entidade independente, todos dependen do financiamento, sobre todo de Culture Island e de Arts Council Islands. De alguma maneira, paga a súa vontade de independencia nun sector cultural extremadamente activo, mas tamén moi competitivo, como é o irlandés. Desde 2016, Literature Island está asociada ao Trinity College Dublin, a universidade, a través, en concreto, do Trinity Centre for Literature and Cultural Translation. A través deste convenio ocupan unha sé no centro de traducción de Trinity College, unhas renovadas instalacións moi atractivas, aínda que esta asociación non deixa de presentar certas tensións pola constante necesidade de axustamento das funcións, obxectivos primordiais de cada institución para evitar solapamentos e outras interferencias, dado que ambas traballan ou intentan traballar co horizonte de ensanchar a visibilidade da traducción literaria no ámbito irlandés. Sí. Como se indica nesta declaración que copio aquí de benvida no seu espazo web, Literature Island opera sobre todo en 3 direccións fundamentais, a través das cales sitúa a traducción no eixe central da difusión internacional de literatura irlandesa. Entón, gloso que está na pantalla. As axudas á traducción de obras literarias que ofrecen as editoriais, a convocatoria de residencias na propia sé de Literature Island en Dublín e noutros centros de traballo, e o financiamento para que autores e autoras irlandesas participen en feiras, festivais e outros eventos de carácter internacional. En canto ás axudas á traducción, desde o inicio da súa actividade a mediados dos anos 90 do século pasado, Literature Island financiou a traducción de máis de 2.000 obras, 2.000 títulos, tanto en gaélico como, sobre todo, en inglés, a un total de 57 linguas. Para visibilizar as últimas tendencias da literatura irlandesa, publican un catálogo anual moi atractivo, que inclúe obras recomendadas xunto cun breve resumo e a forma de contacto para a negociación dos dereitos. Non podíamos algo, pero creo que non vou ter moito tempo, entón está aí o enlace por si queredes buscar despois. O catálogo é este, New Writing from Ireland, e levan publicando unha edición anual desde hai moito tempo. Hai que destacar que o financiamento de Literature Island non se limita de maneira exclusiva aos títulos propostos ou, digamos, recomendados polo catálogo, senón que tenta visibilizar certos títulos que salientan por motivos diversos dentro de todos os xéneros. É importante destacar isto, que Literature Island apoia financieramente todos os xéneros. Prosa, tanto de ficción para adultos como que é mayoritaria, como para cativos, ensaio, outras obras de non ficción, poesía, teatro, etc. A min, particularmente, resultoume bastante rechamante que desde a súa fundación nos anos 90, Literature Island solamente subvencionase a publicación de 4 títulos en traducción á lingua galega. O cal, bueno, falando de fluxos e de comunicación, é bastante indicativo de, penso eu, que de unha anomalía. Os títulos son estes. Unha antoloxía de poesía do gran poeta e traductor Piers Hutchinson, publicada en 2002. A antoloxía que editou Manuela, que recolle a obra de 6 poetas irlandesas, Yvonne Boland, Mary Dorsey, Meg McGuckian, Nuala Donald, Paula Meehan e Anne Lemarcan Hartigan. Son 6 poetas contemporáneas traducidas por Manoli e por Arturo Casas, 2003, digamos, a peza angular da literatura irlandesa en traducción ao galego, que é un gran fito da nosa cultura, publicada en 2013. E, finalmente, a única obra deste catálogo en traducción do gaélico, que é a traducción que Isaac Chubin fixo da Boca Pobre de
Fran O'Brien hai 3 anos. Entón, a escasa cantidade de títulos en galego non é indicativa, na miña opinión, da falta de interese por parte do sector editorial galego na traducción de obras da literatura irlandesa, senón das descontinuidades e desequilibrios do sistema editorial en Galicia, froito, quizáis, dunha deficiente política de planificación, de conservadurismo por parte dun sector remiso a abrirse a novos autores e a novas propostas e dun mercado lector que amosa índices de consumo con claras limitacións de alcance. Creo que esas son as claves. Ou, quizáis, quero pensar que se poida tratar simplemente, espero que sexa así, da falta de coñecemento das axudas institucionais que se ofrecen desde outros sistemas, o que pon máis claramente de manifesto a nitidez, con maior nitidez a relevancia deste encontro que nos ocupa. Estas carencias da literatura galega en traducción financiada polo sistema irlandés resultan máis obvias cando se comparan os datos en Galicia coa situación do sistema catalán, que adoptou un total de 27 títulos da literatura irlandesa, sobre todo de narrativa, entre 2000 e 2015. Tan só un título menos, isto creo que é máis chamativo que nada, un título menos que os traducidos no mesmo período de 2000 a 2015 polo sistema castelán, con 28 traduccións. Pero aquí inclúense traduccións publicadas en España, pero tamén en Argentina, México, etc. É dicir, un mercado, obviamente, moitísimo máis amplo. Creo que isto é indicativo da puxanza nunha parte do medio editorial catalán, quizáis froito de políticas de planificación máis eficaces. O sistema de solicitudes organízase mediante 3 convocatorias anuais, e falouse agora da importancia de ampliar as convocatorias, unha en marzo, outra en xuño, outra en novembro, o sea que ten un sistema que ten certa axilidade, un orzamento que varía en función dos presupostos xerais que a institución manexa cada ano e que están suxeitos, como digo, a fluctuacións que tornan difícil a planificación. Non hai unha cifra fixa cada ano, senón que vai alternando un pouco. Non demasiado, pero ás veces sí que cambia. Gran parte do orzamento anual vai dirixido ao financiamento destas axudas e aínda dedicarían máis se os patrocinadores non impuxesen unha serie de obrigas asociadas coa aceptación das súas contribucións, tales como a xestión da participación ou da representación da literatura irlandesa en feiras internacionais como Frankfurt, Londres, Beijing, etc. Son actividades que consomen gran parte do presuposto anual que podería, de outro xeito, destinarse a financiar a publicación de traducións e a organizar outras tarefas arredor da traducción, que segue a ser realmente o gran obxectivo, o obxectivo principal de Literature Island. Entón, digamos que operamos con certo nivel de frustración ante estas limitacións. Quero falar agora da convocatoria de residencias, que se centra sobre todo en dúas direccións principais. Por unha banda, o financiamento da residencia na propia SE, das que ata o momento apoiaron o nomeamento de 9 traductores residentes en asociación co Centro de Traducción en Trinity College, e que ocúpanse da cofinanciación do posto de traductor resistente, non resistente, senón residente, ainda que hai algo de resistencia seguramente tamén, que pasa 4 meses normalmente en Dublín traballando nun proxecto determinado. A convocatoria diríxese cada ano a un ámbito lingüístico e cultural determinado e baséase na identificación de necesidades específicas que se opta por corrixir. Por exemplo, en 2018 a traductora residente foi Jimin Yoon, que traballou na traducción ao chinés dun libro de Maeve Brennan, pero en 2019 o posto ocupou unha traductora xaponesa nomeada despois dun proceso a través do que se identificou a carencia de vínculos estreitos entre a literatura irlandesa e a xaponesa, polo que a presenza da traductora pretende incidir nese valeiro para estimular a existencia dun maior grado de interacción entre ambos sistemas. A partir do vindeiro ano, Literature Island pretende ampliar as residencias máis alá de Dublín mediante acordos con outras universidades irlandesas para nomear traductores residentes que traballen noutras entidades. Estou eu negociando agora a posibilidade de termos unha traductora residente en Cork para o ano que ven. Ademais das residencias, tamén financian estadías máis breves de traductoras noutros centros de traballo para traballar en proxectos de traducción específicos. Dentro desta categoría, Literature Island leva financiadas aproximadamente 4 axudas anuais desde a súa fundación, o que supón máis dun 100 de proxectos que apoiaron. Entón, isto normalmente implica que unha traductora
vai traballar nun lugar, un proxecto concreto durante unhas cuantas semanas con financiación do centro. En terceiro lugar, e xa finalmente, está o financiamento para que autores e tamén tradutores participen en feiras, festivais e outros eventos internacionais. Por exemplo, o ano pasado, a novelista Sarah Bond participou en varias actividades en diferentes cidades de China, unha novelista que xa ten moita presenza en catálogos internacionais, Lisa McInerney na República Checa, Cal Guiri en Francia, Pat Boran en Alemanha, Jan Carlson en Croacia, etc. Eu difiro dunha opinión que se compartiu en público antes, que decía que as institucións, a administración, ten que asumir a totalidade das axudas. Non o creo, eu penso que as editoriais teñen que tamén apoiar os seus autores e os seus traductores de maneira máis evidente en Galicia. E deseñar un programa de actividades que non ten por que vir únicamente da Xunta de Galicia. Desde o seu establecemento, a Literature Island leva contribuído, como digo, ao financiamento de máis de 2.000 traducións, o que semella unha política relativamente exitosa de de promoción da literatura irlandesa no exterior. Parte deste éxito basease na xilidade, na prontitude da resolución das 3 convocatorias anuais de axudas e no feito de que as solicitudes non exixen, como se comentou, excesiva burocracia para facilitar a xestión aos usuarios procedentes de países moi diversos e, polo tanto, con expectativas, requisitos, protocolos e formas de traballo moi diferentes. Isto, pese a contar, esta é unha das grandes limitacións, cun cadro de persoal reducido e claramente insuficiente para o volume de traballo que teñen que asumir. Quero tamén salientar que non triunfaron, isto é bastante interesante, de maneira tan nítida na liña inversa, que tamén afirman promover, é dicir, a publicación por parte de editoriais irlandesas de títulos de outras literaturas procedentes, de títulos de outras literaturas traducidos ao inglés ou ao gaélico, o que tamén amosa as evidentes dificultades da literatura en traducción para penetrar nun mercado como é o irlandés, que é relativamente pequeno, algo conservador e, polo tanto, reticente a acoller moitas traducións, malia a dimensión global da súa situación lingüística e xeopolítica. Somos países pequenos. Entre os desafíos aos que se enfronta, hai que salientar o seu modelo de financiamento, como comento, as imposicións dos patrocinadores, o encaixe institucional da súa asociación con Trinity College, coa universidade, e, sobre todo, un pouco ocorre moito en Irlanda e en outros países que quen fai quen se ocupa de certas cousas. E falo nun país con unha multiplicidade de organismos institucionais de diversa condición que se ocupan da promoción internacional do libro. Entón está Literature Island, pero tamén está Creative Island, Poetry Island, Publishing Island, Culture Island, Children's Books Island, Words Island. Entón, moitas veces existen certas dificultades de claridade no sistema. Paso agora un pouco máis rapidamente ao sistema británico. Unha das fontes de financiamento máis recoñecidas para empresas editoriais no Reino Unido é o English Pen, que é a rama inglesa desta asociación internacional. As axudas á traducción vehicúlanse principalmente a través da sección Pen Translates, que foi inaugurada en 2012 co apoio financeiro do Arts Council England para animar os editores británicos a que adquirisen máis libros de outras linguas para os seus catálogos. Deste xeito, garántese que os tradutores reciben un pagamento apropiado polo seu traballo. English Pen desenvolve a súa actividade alrededor da traducción en dúas frontes principais, a financiación de proxectos e a celebración de eventos e outras actividades relacionadas. Pen Translates financia até un 75% do custo total da traducción dos proxectos seleccionados. Pero no caso que se comentou tamén de editoriais, digamos, máis pequenas, en particular editoriais cuxa facturación anual sexa inferior a 500.000 libras, o seu financiamento pode chegar ao 100% dos custos da traducción, o que indica que tamén tentan favorecer as editoriais máis pequenas, independentes, e, polo tanto, supónse que con menos medios económicos. Pen Translates acepta propostas de todas as linguas e non require que as editoriais teñan adquiridos os dereitos no momento de presentar a solicitude. Admiten obras de todos os xéneros, ficción, para adultos e para público infantil e juvenil, non ficción, poesía e obras teatrais.
mas só para a publicación en forma de libro, non para revistas ou para a escena, no caso do teatro, que me parece tamén interesante, que as traduccións para a escena, para o teatro non acadan financiación de PEN. Os criterios principais que se teñen en conta son a calidade literaria, a solidez e a innovación do proxecto, así como a contribución á diversidade literaria no Reino Unido. Claro, estas son categorías moi amplas. As traducións non poden estar no estadio final da produción e a súa data de publicación ha de ter lugar polo menos 3 meses despois do anuncio do premio, que en calquera caso se produce sempre 4 ou 5 meses despois do peche do prazo de solicitudes. Hai dúas convocatorias anuais, a primeira en abril-maio, con decisión en outubro, e a segunda en outubro-novembro, con decisión en abril do ano seguinte, e o panel avaliador está formado por un grupo de profesionais que inclúe escritoras, traductoras e libreiras. Ata o momento apoiaron a traducción de máis de 200 libros de literatura contemporánea que se exhiben nun catálogo digital, que aloxado na súa páxina web, onde se presentan de maneira moi atractiva, moi visual, permitindo realizar buscas por lingua, por país, por territorio, por autora, por traductora, etc. O catálogo é English Pen's World Bookshelf. Bueno, eu quería amosar un pouco, pero xa podedes vos consultar despois. Da literatura galega, creo eu, bueno, perdoade se omitín algunha, financiaron a traducción que Jonathan Dunn realizou dos libros Todo é silencio, de Manuel Rivas, en 2013, para Harville Secker, e tamén a traducción de As voces baixas, tamén de Manuel Rivas. E, recentemente, como xa se nomeou, a novela de Eva Moreda, A Veiga e Como un tempo distinto, acaba de sair en traducción de Craig Patterson con Francis Buttles Publishers, logo de recibir un dos premios que ofrece o PEN, o cal nos enche de alegría tamén. Ademais de PEN Translates, a través do programa Writers in Translation, ofrecen outra modalidade, non sei se teño aquí, sí, de apoio financeiro denominada PEN Presents. E aquí seleccionei o caso de Europa, aínda que tamén ten outras para o mercado asiático. Esta convocatoria ten carácter bianual e a través dela os propios traductores, é dicir, que está a xencia dos traductores, poden promocionar a publicación no Reino Unido de libros de todo o mundo. Cada ano, English Pen selecciona 6 títulos recomendados por traductores que aínda non se publicaron en inglés, centrándose nunha rexión diferente do mundo en cada edición, ben do ámbito europeo e ben de outros territorios, en concreto do asiático. Tamén en futuras edicións prometen ampliar o foco cara a Asia, África e as Américas. Esta iniciativa sucede a xa extinta Pen Samples, alguén falou de samples, non? Que se desenvolveu entre 2009 e 2015 mediante a que os traductores enviaban mostras das traducións que logo as editoriais podían adquirir para a súa publicación. Que tamén é un modelo interesante. Sí, bueno, como vou mal de tempo vou ir correndo. Ademais, o PEN participa en eventos e outras actividades nas que non vou entrar. Hai outra iniciativa que creo que teño aquí, que é PEN América, PEN Time Translation Fund, que, aínda que foi creado por PEN América en 2003, penso que pode ser tamén interesante salientar aquí. Conseguiu atopar editoriais para obras internacionais, animou a que traductores novos iniciasen a súa carreira e introduciu novas voces ao público lector en lingua inglesa. Nos seus 16 anos de existencia, o fondo concedeu axudas de entre $2.000 e $4.000 a case 200 traducións ao inglés desde máis de 34 linguas, mentras que se inclúen o éuscaro, o castelán e o portugués. E non vou entrar máis nestes detalles, pero, bueno, podedes consultar o enlace cando poidades. En Escocia está Publishing Scotland, un programa máis recente, en moitos casos segue o modelo de Irlanda, e a través do Publishing Scotland Translation Fund, que tendes aí o enlace, anima editores internacionais a traducir obras de escritores escoceses tanto en inglés, como en escocés, como en gaélico. Desde que se inaugurou en 2015 ata a actualidade, financiaron a traducción de varios libros ao catalán e ao castelán,
a través das súas dúas convocatorias anuais de axudas. Outra opción de financiamento para que editores escoceses publiquen en inglés escocés ou gaélico libros escritos noutras linguas é o Open Project Funding, promovido por Creative Scotland. Ese creo que non o teño, os detalles, pero Creative Open Project Funding é o nome. No país de Gales, as axudas á traducción xestionanse a través do labor de Wales Literature Exchange, novamente adoptando o modelo irlandés, que se ocupa de tarefas de financiamento, difusión, promoción, visibilización e intercambio da literatura galesa, tanto en galés como en inglés. As axudas para as editoriais internacionais beneficiaron a traducción de 3 obras en galego, ata onde eu sei, pode ser, ou 2 obras, perdón, en galego, aínda que xa hai bastantes anos. Unha é esta, No País da Brétema, é unha antoloxía de poesía galesa traducida por Xavier Frías Conde, publicada en 2004, e a outra é unha anterior, 20 poemas galeses, séculos XVII ou XX, traducción de Ricardo Palmás xa no ano 98. Pero tamén se publicaron bastantes traducións de autores galeses ao catalán, ao éuscaro, ao castelán e ao portugués. Ningunha aínda ao galego. Laura apuntou aí, que non o teño eu aquí recollido, o papel do Welsh Books Council na financiación de obras ao galego, que me dixetes que é a Esmorga, a traducción a Esmorga de Blanco Amor, que traduciu Craig Patterson para a editorial Planet. Creo que hai algunha outra. Rápidamente, Literature Across Literature Across Frontiers, ademais de constituir un portal que ofrece unha enorme cantidade de recursos e de información con respecto á traducción, residencias, axudas, obradoiros, xestión de dereitos, etc. Desde 2001 levan organizados máis de 80 obradoiros de traducción en 21 países. Poño aquí o exemplo do obradoiro de traducción poética de 2012, que dirixe Yolanda Castaño, con Barqueira e Remador, que foi a primeira edición deste obradoiro e que tivo despois continuidade, como sabemos. Ademais, en cooperación con Literature Across Frontiers, ARC Publications publica a colección de antoloxías poéticas New Voices from Europe and Beyond, que inclúe, entre outros libros, Six Galician Poets, editada por Manuela Palacios con traducción de Keith Payne. Aínda que o prazo para presentar propostas xa pechou a comezos deste propio mes, creo que é pertinente mencionar o programa Creative Europe, o Desk UK, que presenta distintas vertentes de actuación. Polo que respecta a apoio á traducción literaria, conta entre os seus obxectivos o apoio á diversidade lingüística e cultural da Unión Europea, o reforzo da circulación transnacional de obras literarias de elevada calidade e a conformación de novos públicos para a traducción de literatura europea. As axudas son bastante xenerosas e nos últimos anos beneficiaron a bastantes editoriais británicas, tanto grandes como pequenas e independentes, entre as que se atopan algunhas das representadas neste encontro. Perdón, saindo chisme sen querer. Como volvo? Aquí. Onde é? Anterior. Ok. Unha última cuestión a respecto desto é un aviso en relación coa posible saída do Reino Unido da Unión Europea, que afirma que se os proxectos non están finalizados cando se confirme a saída, non se lle dará financiación, continuidade ao financiamento, o cal é un risco para a continuidade do proxecto. Non sei se teño un minuto. Simplemente quería apuntar esa cuestión da que falaron en Cork hai un par de anos Peter Bush e Lawrence Venuti e outros estudosos da traducción, da figura do traductor, da traductora como axente, como activista do seu propio labor. Que ten, creo que como efectos máis visíveis desta idiosincrasia particular do traballo, que pode obrigar a traductora a ter que desenvolver tarefas tan diversas como a promoción de textos ante editoriais, pitching textos, a negociación de tarifas, a loita coa burocracia, a organización de presentacións de libros, o envío de textos a revistas,
e outras publicacións especializadas, a participación en obradoiros, a impartición de cursos, conferencias, é dicir, todo o traballo que afasta a traductora do que é o labor de traducir. Finalmente, quero falar de algunhas iniciativas de apoio á traducción literaria que parten da academia. Manoli xa apuntou algunhas de interese, non? Pero creo que me parece importante que o papel da universidade no proceso de recoñecemento da traducción literaria, tanto como actividade creativa como actividade recoñecida no contexto das avaliacións da produción científica nas humanidades. Este encaixe da traducción literaria como actividade investigadora, así como o rol da universidade como espazo privilexiado para a formación, a capacitación dos futuros profesionais do sector, para a reflexión teórica sobre cuestións relacionadas coa traducción e tamén para a produción, como vimos, de traducións, con vocacións, por que non, de inserilas no mercado comercial, pertencen quizáis a prácticas en procesos de consolidación, pero creo que ofrecen un horizonte moi atractivo en relación coa validación no contexto da universidade da traducción literaria como importante capital cultural, esperemos que tamén económico, capaz de xerar discursos críticos e de fornecer de maior visibilización a sistemas subalternos como o noso. E nada, gracias. Ben, Martín, moitas grazas por toda esta información que nos dete sobre estas outras posibilidades, as axudas no sistema Meta. Paso a dar a palabra a Cristina Rubal, que vai facer o retruque e a reflexionar un pouco sobre... Sí? Queres utilizar o PDF? Aquí. Sí, para... reflexionar un pouco sobre a aplicabilidade destas ideas das que acabamos de escoitar ao contexto galego e a mellora o traballo pois, da Xunta neste caso para promover un pouco a traducción e mellorar as condicións dos traductores e dos editores. Cristina Rubal é funcionaria do Corpo Superior da Administración Xeral da Xunta de Galicia dende 1993 e desde 2013 ten o cargo de subdirectora xeral de Bibliotecas e do Libro, departamento no que xestiona os procedementos para a mellora das coleccións e da actividade bibliotecaria da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia, ademais do traballo da Biblioteca de Galicia e do Rexistro de Propiedade Intelectual. É responsable de levar adiante o labor de promoción do libro galego, tanto dentro de Galicia como no exterior, a través de diferentes iniciativas, como a posta en marcha de subvencións a traducción, das que falará nun momento, a compra de libros para as bibliotecas, as feiras do libro en Galicia e a presenza da creación literaria e cultural galega nas principais feiras internacionais do libro. Benvida, Cristina, e moitas grazas. Moitas grazas. Gracias, Laura, gracias a todos e a todas. Gracias por tamén convidarme a aprender, porque aquí vimos a un pouco ver o que facemos, pero tamén a aprender de todo o que nos están dos estudios que estades presentando. A verdade é que estes dos, os meus compañeros de mesa, creo que deron unhas informacións moi valiosas, que a mí me interesaron moito e que eu creo que algunhas incluso nos poden servir para aprender e poñer en marcha a ver se somos capaces de avanzar na promoción da literatura galega no ámbito internacional e tamén no ámbito anglosaxón. Quería dicirvos que, bueno, na subdirección que eu dirixo, que nos ocupamos da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia na promoción do libro galego, temos 7 liñas de subvencións, e a liña de subvencións de axudas á traducción é a que máis nos costa conseguir resultados positivos. E tamén é na que máis estamos traballando ano a ano para mellorala. É unha liña complexa que, desde o punto de vista da administración, é difícil de poñer en marcha porque vamos valorar labores, a hora de asignar axudas, labores de calidad. O currículum dos traductores, hai un impacto en Galicia e no estranxeiro de determinados títulos, determinadas obras, determinados autores e outros conceptos que, desde o punto de vista dunha administración e dunhos órganos de control da actividade desa administración que exixe obxectividade, equidade e criterios preferentemente cuantitativos, é moi complicado.
valorar a calidade dunha traducción, dunha obra, valorar a calidade da traxectoria dun traductor ou dunha traductora con criterios obxectivos e cuantificables como nos exixen é moi difícil. De aí o noso intenso traballo para continuamente estar modificando e pensamos que a mellor a nosa orden de axudas. Pero antes de centrarnos na orden de axudas, quería facer darvos unha perspectiva xeral que é o cal é o ámbito no que nos movemos a hora da promoción do libro, da lectura de Galiza, a promoción do libro galego. Nos movemos fundamentalmente na Lei 17, que é a Lei do Libro da Lectura, que con respecto á traducción ten os seguintes obxectivos: potenciar a traducción de obras ao galego. Unha cosa moi importante que define os tradutores e traductoras como creadores e creadoras, establece a obriga de potenciar a traducción ao galego e viceversa. Está moi ben. Os sistemas para a cada destes obxectivos é convocar liñas de axudas, conveniar actividades con asociacións de tradutores e traductoras, a convocatoria de premios, a presencia de tradutores en bibliotecas, elaborar programas de difusión da traducción para potenciar dous tipos de libros fundamentalmente, que nos dice a lei: obras da literatura universal e obras de referencia científica e técnica. Bueno, isto a aplicación desta lei ten os seus problemas, aparte que pensamos que as obras da literatura universal son importantes, pero tamén as obras contemporáneas son fundamentais. Que estamos facendo? As políticas de axudas á traducción son a subvención á traducción de obras publicadas en galego e outras linguas e viceversas. É unha liña de axudas anuais que se pagan en dous exercicios económicos e que ten tamén dúas liñas de traballo de subvención da traducción de obras galegas a outras linguas e obras de outras linguas ao galego. Tamén temos unha liña de axudas que é nova deste ano, que se subvenciona a participación de creadores e creadoras en feiras e festivais internacionais do libro. Esta poñémola en marcha este ano. Rematou o plazo para solicitar esta liña de axudas o 29 de maio. Despois vos contarei como nos foi. A presenza en 5 feiras internacionais do libro: Boloña, Bos Aires, Liber, Frankfurt e Guadalajara. A plataforma Galician Classics e a apertura das asociacións de tradutores e traductoras a participación de órganos consultivos como son o Consello Asesor do Libro. E tamén participan na Comisión de Baremación das subvención á traducción de obras. Bueno, temos aquí unha liña moi xeral da subvención á traducción e edición do libro galego de outras linguas. Aquí puxen datos desde o ano 16, mantemos máis ou menos a mesma época de convocatoria e a mesmo orzamento desde o ano 13, que é desde onde eu levo nesta subdirección, que son 200.000 euros, 90.000 para o ano de convocatoria, 110.000 para o seguinte ano, porque cando se paga realmente as edicións que son beneficiarias da convocatoria do ano anterior. Para a traducción ao galego sempre son 120.000 euros do orzamento e para a traducción do galego a outras linguas 80.000. Estamos tendo, veredes que se subvenciona, por exemplo, 16, un total de 180.000 euros, co cual hai un remanente de 20.000. Nunhas convocatorias de subvencións públicas sempre hai un remanente, son un remanente entre 16 e 20.000 euros. Pero este é un remanente que temos aquí, porque vos puxen aquí, un remanente unha vez no momento da adxudicación. No momento do pagamento é un remanente moito máis grande. É un remanente de fondos que se perden. Perdes inicialmente, cando se adxudican porque non hai bastantes solicitudes que acaden a puntuación mínima establecida na convocatoria,
E despois, á hora da xustificación desas ordes, hai un remanente moito mellor porque hai proxectos que quedan no camiño ou editoriais que non xustifican convenientemente ou que non chegan en plazo ou que, bueno, ou que deciden deixar o proxecto, fundamentalmente. No 16 publicáronse 39 títulos ao galego, de 10 editoriais, e a outras linguas 15 títulos. Un momento. No 17 é o mesmo orzamento, tuvemos aínda máis remanentes inicialmente, a mesmo orzamento para a traducción ao galego que para a traducción a outras linguas, e publicáronse, incrementamos os títulos, 40 títulos de 10 editoriais, e 15 en outras linguas, aquí non o vexo moi ben, 15 títulos subvencionados, estamos no 17, 15 títulos subvencionados, se tedes interese, teño aquí outro dato, ahora mesmo non o lembro, teño aquí, se temos interese en cantas editoriais, pero serían máis ou menos como o ano anterior, que serían unhas 16, 17, ao galego 7 editoriais. 7 editoriais. No 18 e 19, mesmo orzamento, mesma división, apenas tuvemos remanentes, fomos adaptando os criterios de valoración todos estes anos con esas limitacións que eu vos decía, que é moi difícil cuantificar e obxectivar criterios de calidade, criterios de oportunidade e criterios de impacto, pero cada ano, coa axuda tamén dos membros da Comisión de Valoración e das súas opinións e das súas propostas, fomos mellorando os criterios de forma que sexan máis fácil que os proxectos editoriais teñan encaixe a cabida nesta convocatoria. De feito, este ano, o ano 18, non houve remanentes, €2, a hora da xudicación. Evidentemente, aí sí que hai algo máis remanentes, a hora da xustificación sempre quedan proxectos polo camiño. Que outras... Este ano non teño aquí os datos da convocatoria 2019-2020, a convocatoria publicouse o 26 de decembro, está a punto, xa se reuniu a Comisión de Baremación o mes pasado, está a punto de publicarse, supoño que será entre esta semana e a semana que ven, a resolución desta convocatoria. Tampouco non conseguimos non ter remanentes na hora de xudicar, e o orzamento é o mismo. Están incrementándose, como decía Laura, as obras que se publican en inglés e as editoriais que publican obras galegas ou inglés. Que máis novedades temos desta convocatoria? Esta convocatoria tiñemos dous problemas. Tamén, aparte dos criterios de baremación cuantitativos e cualitativos, tiñamos outro problema. Outro problema era as dificultades para as editoriais estranxeiras. Non conseguimos que nos fagan unha plataforma que teña cabida, que non teña as limitacións as que están establecidas na sede electrónica da Xunta de Galicia, na que teñan máis fácil cabida as características das editoriais estranxeiras. Levamos 3 anos pedíndoa, é difícil adaptarse, pedimos que se copie do Ministerio, o Ministerio sí que a ten. Supoño que algún día o conseguiremos, canto máis rápido. O que sí que facemos, entón, o que fixemos foi excepcionar dentro da convocatoria os criterios máis exixentes, que como son entidades, persoas xurídicas, terían que entrar únicamente, exclusivamente pola sede electrónica da Xunta, non o poden moitas veces, non teñen os datos, non teñen un NIF como o español, co cual tampouco non tería cabida. Bueno,
buscamos outras solucións que nos permitiron que houbera outras editoriais que se puderan incorporar este ano e que puderan solicitar as axudas. Outra modificación que incorporamos este ano foi tamén que apuntaba a Laura. Hasta ahora nos criterios de valoración exixíamos que houbera un mínimo por editorial no seu catálogo, un mínimo de 10 títulos en galego. Suprimímoslo completamente. Damos un punto como máximo 10 por cada título en galego que exista, que teña no catálogo de cada editorial. Con eso evitamos ter estes guetos que nos estaban retroalimentando continuamente as mesmas editoriais porque tiñan títulos e podían acceder. Puderon acceder calquera editorial e tamén suprimimos outra limitación que era 20 euros por páxinas, a limitación dos 20 euros por páxina, porque aí perxudicábamos a poesía, perxudicábamos o álbum ilustrado, perxudicábamos o teatro. Entón, eliminamos eso e, ademais, para evitar tamén, para potenciar a traducción de poesía, que sabemos que é moito máis complexo, damos unha serie de puntos, isto xa o fixemos desde o ano pasado, que son 5 puntos xa por ser unha obra poética, xa leva 5 puntos, cando o resto dos xéneros ou subxéneros levan 0. Bueno, con isto vamos mellorando esta orden de subvencións e, bueno, estamos abertos a todo tipo de suxestións. Bueno, aquí temos as traduccións, que se traduceu ao inglés, quen traduceu en cada un dos distintos anos. Quería ir para atrás, porque me queda 2 minutos, quería tamén contarvos que a pesar de este ano tuvemos a subvención para a participación de creadores e creadoras nas feiras internacionais, tiñamos moita ilusión nesta subvención, porque sempre nos decía non temos recursos, non temos fondos, non temos como ir. As feiras, nosotros convidamos a 4 creadores ás feiras americanas, as europeas non, porque son feiras máis ben de editores, son feiras de compra e venda de dereitos, as feiras americanas son as feiras globais, son feiras con público, son feiras para autores, son feiras para ilustradores. Ademais da feira de Boloi tamén convidamos a ilustradores. Bueno, pois íamos a outras feiras, a outros festivais que queiran asistir os creadores, que nosotros pagamos 600 euros para ir a unha feira ou un festival europeo e 1.500 para ir fora de Europa. Tiñamos 30.000 euros aquí e recibimos 5 solicitudes. 4 ilustradoras e un poeta, unha poeta, nada máis. Ningunha solicitude de traductor. Para o ano que ven, vamos a volver a publicar e vamos a deixar aberta, sin plazo de solicitude, hasta novembro, ou hasta final de outubro, a ver se así conseguimos que haxa máis interese. Os que falaba das feiras internacionais, quería falarvos de Galician Classic, que é un portal que coñecedes todos, que hai máis de 20 autores traducidos. Xa vos falei da participación das asociacións de tradutores nos órganos consultivos e tamén outra novedade que queremos poñer en marcha este ano, que xa solicitamos, é que crear unha web específica da promoción internacional, da promoción do libro galego, que agora mesmo non temos, e somos un pouco opacos, un pouco moi opacos. As nosas convocatorias todas se publican no DOGA, na páxina de cultura.gal, pero queríamos establecer un portal específico para a promoción do libro galego. E, sin máis, moitas grazas. Estou a vosa disposición para calquera dúbida ou pregunta. E, nada, tomei boa nota de todo o que dixeron os meus compañeros de mesa e creo que hai algúns aspectos que sí que podemos mellorar e poñerlos en marcha. Gracias. Moitas grazas, Cristina. Entón, abro a sesión de preguntas. Adiante.
Moitas gracias. Unos comentarios y preguntas dirigidos a señora Rubal. Son Keith Payne, traductor y poeta do galego. Como sabemos e como mencionaste, o proceso para as axudas de traducción é kafkiano. E non hai palabra para describirlo mellor. Sabemos por qué, non vou gastar o tempo diciéndolo aquí, pero falas la dificultad de calificar, cantificar, etc., etc., ainda, como sabemos de Martín e André, tantos países ten un sistema tan sencillo, una página, ten maneiras de facerlo, entonces hai best practices por Europa. E unos exemplos, foi eu, por mencionarlo, que cambiei a miña asociación de cambiar lo de los 10 puntos por a librería, porque despois de 3 anos facendo esta axuda, vin tan obviamente que non era xusto. E fiximos con Yolanda Castaño 5 suxerencias ano pasado, aceptaron 2. Uno, por exemplo, foi de los 20 euros a página. Recomendamos que del 35 euros mínimo a página, según the British Center for Literary Translation, pero en vez de aceptar esa suxerencia, quitaron totalmente o precio por página. Eso non é enfrentarse ni co problema ni co suxerencia, é obviarlo e pretende que non está. Entonces, eso nos pone aos traductores, traductoras, que, como dixo Martín, estamos facendo traballo de marketing, de pitching, de selling, hasta ir cargando con caixas de libros hasta os festivais, pedir sofás de amigos en Irlanda para que o poeta pueda dormir, etc., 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 etc. E se non subimos o pago do traductor, traductora, non podemos competir con literatura nativa de Inglaterra e Irlanda. Narrador, prosa, poesía, imposible. Non vamos a ser profesionais. Temos unha calidad de literatura galega altísimo que puede competir sin problema con literatura anglosajón. Temos traductores e traductoras, o mesmo, pero se non pago para ponernos profesionais, non vamos a competir con este mercado, porque hai unha calidad de literatura saindo hoxe en día, relato, novela, poesía, estes países. Entonces, o imperio va a ir, o emperador va a ir sen ropa, como digamos. O, se queredes, a bandeira galega va a estar feito en Bangladesh. Entón, hai que enfrentar este problema e non obviarlo do precio, subir o precio de traducción. E tamén, por exemplo, este novo chamada para as viaxes, que alegre moito verlo. Outra vez, dixiste que hubo 5 aplicacións, fixen eu uno con Yolanda Castaño, de poeta. Lin 21 páxinas no orden, en galego, antes de facer 21 páxinas para unha beca, unha axuda de 600 euros. En 3 páxinas podes. Non fai falta mencionar tantos leyes e por qué, non. É tan difícil e por eso hai moi pouca xente que acercan as axudas. Tamén é prácticamente imposible que unha traductor, traductora, escritora, sabe 12 meses en avance a que festivais vai ir. Esa axuda debería ser o mínimo 3 veces ao ano, con 3 meses de antelación. Se, por exemplo, hai un festival que nos empieza en decembro, pois temos a posibilidade en outubro de pedir a axuda. Segundo o modelo de Culture Ireland e Irish Literature Exchange. 3 veces ao ano, a chamada, 1 a 2 páxinas e facerlo moito máis sencillo. Hai moitísimas máis, pero creo que hai esta xente que Podo estar de acordo contigo completamente. Non subimos a 35 euros como propoñedes porque preferimos probar cos outros medidas que poñamos en marcha, non quere dicir que non o poñemos en marcha o ano que ven. O que queríamos saber como funcionaba. E con respecto ás novas as ordes, ao modelo de orde de convocatorias,
son así. Lo siento. Son os modelos establecidos para toda a Xunta. Hai un montón de artículos que son clave, básicos, e que se repiten en todas as convocatorias e non podemos obvialo en ninguna convocatoria. Iso sí, se publica, digamos, un extracto que se vai á base de datos nacional de axudas e subvencións e que se publica tamén no DOGA, con ele que son os criterios básicos. Pero non podemos facelo de tres páxinas, como tú dices, oxalá, porque hai moitos condicionantes e moita información que se nos exixe por lei que hai que dar. Que podemos facer un extracto de 3 páxinas, de 2 páxinas, sí que podemos facelo, eso sí. Podemos, no DOGA ten que ter o tamaño que ten, porque ten que ir co clausulado obligatorio, pero ahora na páxina nova que la teñemos sí que podemos poñer un extracto un pouquiño máis amplo que o que se publica na base de datos nacional ou no DOGA e que nos permita ter máis información e non ter que ler cal é a normativa aplicable, cal é a protección de datos, os criterios de reintegro, etc., que ao mellor a vosotros vos dá un pouco máis igual, pero que non é baladí nin se pode obviar. Porque se unha persona que pudera pedir unha subvención para ir a un festival, se lle concede, en este momento, tal como está feita a convocatoria, non se lle daría un anticipo, que as asociacións de outros sí que pedían anticipo, seguramente podemos poñer un anticipo do 50%, pero despois se dá anticipo, pero despois non pode ir polo motivo que sexa, temos que iniciar un procedimento de reintegro que é moi complicado. Para que devolvedes os fondos a Tesouro que quedan en Tesouro, de aí non se moven, non volven para nosotros. Pero bueno, sí que teñen que ir. Entonces, o que tú dices de fagámoslo máis sinxelo, as solicitudes, os modelos de solicitudes dunha páxina, estou de acordo, os modelos son estandarizados, non nos podemos mover, son estandarizados para toda a Xunta, non podemos limitalos. Os requisitos para a orde de subvención de viaxes a creadores eran sinxelos. Eu creo que máis sinxelos, difícil. Admitimos suxestións tamén, unha vez visto a aplicación deste ano. E para as editorias nas outras convocatorias sempre son iguales, son previsibles. Apenas o que nos que estamos intervindo é nos criterios, facilitando os requisitos, pero os requisitos para unha editorial temos que saber que é unha editorial que paga IAE, que é legal, que non ten débedas con Facenda, con Hacienda, como con todas as ordenes de subvencións, porque estamos limitados por unha lei de subvencións de ámbito autonómico e de ámbito estatal tamén. Sí, pasamos por ali primeiro e despois volvemos aquí. Hola, que tal? Con respecto a iso, a complexidade das subvencións, eu teño unha editorial, pero levo moitos anos traballando en xestión cultural. Sinceramente, eu este ano foi a primeira vez que preparei unhas solicitudes para traducción. Eu fixen dosieres para longametraxes que recibiron subvencións, que se supón que é un proxecto bastante complexo. Na vida vin algo tan enrevesado, non é por abondar, pero que realmente tremendamente complexo, facendo desde o galego, coñecendo as leis de aquí, non descifrar a orde, porque, bueno, é unha escola, algo que vas aprendendo a descifrar. As ordes, efectivamente, igual en Galicia que as que saen dos ministerios e demais. Agora, a fórmula de presentación, a reiteración nos contidos, a cantidad de veces que hai que volver a poñer a mesma información en distintos epígrafes, e, sobre todo, desde que está todo o tema digitalizado, que te obliga a crear un proxecto, despois ir presentando epígrafe por epígrafe novamente, repetindo os mesmos conceptos, repetindo as mesmas informacións, porque nin sequera tes moi claro en que momento vai ser valorada cada información. Eu entendo que si para as que estamos aquí levamos 20 anos traballando na cultura resulta tan complicado descifrar, para xente de fora ten que ser prácticamente imposible.
Entendo as dificultades das fórmulas burocráticas, administrativas, de facenda e demais, pero que creo que xa é unha cuestión de hasta que punto nos queremos comunicar, non? Entón, igual que a nós, cando intentamos ir a cousas da Unión Europea, toleamos, porque realmente están feitas nunhas claves, nunhas linguaxes burocráticas e administrativas que a nós non son completamente alleas, pois creo que pode pasar o mesmo. Se a nós nos resulta difícil, canto máis as de fora. Entón, desde esa perspectiva e entendendo, que eu entendo porque eu tamén estiven dentro da administración, entendo perfectamente o que dis, no? Que isto funciona así, é inamovible porque está feito mesmo para pedir unha subvención para plantar leitugas que para traducir o Ulises. Entendémolo. É a mesma base para todo. Pero dentro desas fórmulas eu creo que se deberían poder crear xeitos máis doados. E, sobre todo, a miña proposta é empezar a pensar naquelas persoas profesionais que non teñen forma xurídica. Estamos falando de creación. Entón, ter que estar pagando autónomos todos os meses é algo moi duro para a xente que pode chegar a cobrar unha ou dúas veces o ano. Con fórmulas de traballo que son creativas, que se poden habilitar, porque a lei o permite, outras maneiras de recibir unha colaboración por parte da pública que as empresas tamén nos facilitaría determinada parte do noso traballo. Non estou falando de que nos paguemos menos. Estou falando de que nos resulte máis doado traballar con determinadas creativas e profesionais. Igual que falamos de traductoras, podemos falar de ilustradoras ou outro tipo de xente que, ademais, polo xeral, son xente que teñen, desgraciadamente, 2, 3, 4, 5 traballos ao mesmo tempo, que cando chega abril, ainda por riba, non quero pensar o que fai Facenda con esas declaracións, a pagar. Pero, bueno, que no audiovisual hai axudas ao talento, hai axudas á creación, hai axudas para novas propostas, novas creacións, para novos encontros, para viaxes. Todo iso no libro non temos. Que hoxe estáse falando moito de ir a feiras, pero que moverse unha feira supón un investimento descomunal con moi poucas garantías de que iso teña unha rendibilidade. Entón, todo o que se poida favorecer por aí, eu non podo entender que as autoras teñan que pedir elas, aplicar elas, autoras e autores, vamos, para asistir a unha feira. Son autoras publicadas, debería haber algunha maneira de que quen lles publica as mova. Quen lles publica lles dé a facilidade. Como vas a adiantar 1.500 euros, que non van ser 1.500, que van ser 2.000, para ir a un sitio? Pero se cadra, a editorial sí pode adiantalos. Igual non pode gastalos enteiros. Pero a editorial eu podo dicir, vale, veña, se isto custa 4.000 e teño unha axuda de 2.000 para que estas persoas vayan, eu podo igual adiantar os 4. Que non me entra na cabeza que sexa autora ou a traductora que adiante eses 1.500 e máis outros 500 que vai poñer pola súa conta, non? Entón, igual había que darlle unha voltiña a ese enfoque. Cristina, perdón que te interrompa, pero como temos moi pouquiño tempo, quizás lle vou dar a palabra a estas últimas dúas preguntas e que podes responder a todo despois. Entón, bueno, moitas grazas por as presentacións. Tamén foi moi interesante a presentación de Andrei. Moita información que me interesa. Vale, bueno. Pois, moitas grazas por as presentacións e, sobre todo, tamén por as informacións que nos ofreceu Andrei. Eu tiña dúas preguntas, unha para Cristina e outra para Martín, que creo que se poden responder de maneira breve. Martín, falabas que en Literature Ireland que só había 4 traducións do galego de Irlanda ao galego, de Irlanda, perdón, para o galego, non? E eu quería saber se non había tampouco máis solicitudes ou se había solicitudes que quedaron excluídas. E para Cristina unha pregunta semellante, que nos decías que, bueno, que sempre quedan cartos sen adxudicar e este último ano quedaron bastantes, non? Mais ou menos a metade, sen adxudicar nas traducións do galego, non? As traducións que van a fora. E quería saber se isto se debía a que non acadasen as solicitudes a puntuación mínima
E de ser así, en que tropezan as solicitudes. E máis nada, gracias. E xa para rematar unha pregunta curta, as editoriais estranxeiras teñen problemas de comunicación coa Xunta de Galicia para informarse sobre a convocatoria, porque non, digamos que o servizo convocante non pode comunicarse en inglés. Entón, claro, como nos decía tamén Ondrei, é imprescindible que a Xunta de Galicia teña persoal formado para atender todas esas comunicacións en inglés. A pregunta é se ten pensado contratar a alguén, contratar a un traductor, xa que estamos falando tanto de traducción, contratar a un traductor que poida manter toda esa comunicación cos editoriais estranxeiras, porque vai ser moi difícil que todas elas poidan aprender galego e castelán. Sí, brevemente, non teño as cifras correspondentes a todos estes 20 anos, pero seguramente houve propostas que non recibiron financiamento, que é un proceso competitivo, é un proceso bastante arduo, quero dicir, ali recíbense propostas de múltiples linguas, algunhas moi ambiciosas, entón é moi posible que algunha proposta de literatura galega non acadase financiamento, sí. Sí, é posible. Non hai moita demanda nese sentido. De, Parte das editoriais galegas. por parte de editoriais galegas... O revés, perdón. De Irlanda para Galicia son 4. De Irlanda para Galicia son 4. Sí, houve máis. Sí, é posible que sí, pero non, claro, non, sí. Eu só quería moi brevemente concordar co que dixo esta compañeira en relación coa presenza ou quizáis poida explicar o relativo ou bastante evidente baixo número de solicitudes para as feiras, festivais, e que unha autora ou unha traductora non pinta nada por si mesma en Frankfurt, porque plantase ali nun mare magnum tremendo, onde realmente a xestión vai por outros derroteiros. Entón, pode estar ali, pasar moi ben, tomar cervexa alemá e tal, pero non vai nin facer negocio, nin vai facer... Porque, digo Frankfurt en concreto porque é así o buque insignia da edición, non? Entón, ten que ser un acordo máis concertado, máis planificado, que implique editoriais, que implique traductores, autores, e que teña apoio, neste caso da administración, noutros casos de outras institucións, pero non a nivel individual, porque non funciona. É dicir, cando Literature Island vai a Frankfurt, vai a Londres, vai onde sexa, hai un equipo inteiro. É un equipo pequeno, pero é un equipo eficaz, que xestiona, é dicir, que leva a cabo xuntanzas, reunións, non sei que, e que logo deseña un programa de actividades para as escritoras que acompañan a comitiva ese ano. Entón, é un traballo concertado e non de nivel individual. Nos festivais é ligeramente distinto, porque sí, un poeta pode ler nun festival, pero normalmente un poeta lee nun festival se o festival o convida. Se o festival non o convida, ti podes propoñer, pero non vas a ver se che van a aceptar ou non. Entón, os tempos aquí non axudan moito, que é o que dicía Keith, a xestión eficaz destas axudas. Se contesto ou esperamos a que o que diga Belén? Bueno, eu creo que sí, moi breve, porque vamos con bastante retraso. Pero É fundamental o tema da participación das editoras, é que realmente a unha feira hai que ir con un plan organizado. Se non corremos o risco de que unha autora che comunique, que son editora, que vai a ir á feira porque pediu axuda para promocionarse e promocionar un libro que tes e ti non tes un plan ao respecto, co que sería realmente tirar o diñeiro, ainda que llo deran. Eu creo que a participación das editoras é importante. E o que comentabas en relación co que decía Craig de ampliar a novembro, tamén é importante, sabes? Porque ás veces ti non pides unha axuda se non vas a saber, se non tes todo ben cadradiño. E ás veces, claro, a mellor en maio non tes ben cadradiño todo o que vai pasar en outubro. Estás no propio proceso. Non te vas a arriscar a pedir un diñeiro que non vas a usar.
despois te renunciar a él. Bueno, contesto con respecto ás feiras. As feiras, cada unha ten a súa propia idiosincrasia, os seus propios obxectivos. Non se pode ir ás feiras, como decíades vos, non se pode ir ás feiras sin facer unha prefeira, sin ter un plan de traballo previamente, un plan de reunións. Hai que empezar a traballar a feira con moita antelación. Hai que empezar a conocer o catálogo das editoriais que van estar presentes nas feiras para saber onde pode encaixar a obra de cada un, para establecer reunións e programas de traballo nas feiras. Decía sempre un editor que clásico das feiras galego, que Nova Galicia, decía Carlos del Pulgar, hai que facer a prefeira, a feira é posfeira. É verdad, eso é moi importante. Evidentemente, eu sempre cando convido a alguna creadora a alguna feira, evidentemente vamos ás feiras nas que os autores teñen capacidade de interrelación, interlocución, e van poder traballar con editores presentes nas feiras, que son as americanas, máis Boloña. Tanto Frankfurt, evidentemente, non é unha feira adecuada para ir a un autor, non teñen moita cabida. Sempre lles digo, tedes que facer un labor previo con vos ou cos vosas editoriais de traballar a vosa obra con outras editoriais que vayan a estar presentes na feira. A administración non é axente literario. Prometo que se diga, non somos axentes literarios, nin podemos ser axentes literarios. Nosotros poñemos a plataforma, poñemos o stand, reservamos salas, incluso para os outros que convidamos, os editores convidamos, reservamos salas, reservamos, digamos, unha intendencia. Levamos sempre un plan de traballo, un plan de difusión, pero non podemos facer reunións de traballo de un autor e non de outro, nin dun editor e non de outro. Nosotros non somos axentes literarios e cada un ten que mover a súa obra directamente a través da súa editorial. Eso está moi claro, que ás veces se confunde cal é o papel da administración. O papel da administración ten que manter sempre unha equidade. Traballamos con recursos públicos, temos que ter moito cuidado como tratamos os recursos públicos e que haxa igualdade no acceso. O que me decías, porque as convocatorias son complicadas. A convocatoria de subvencións tamén as publicamos en inglés e tamén atendemos aos editoriais en inglés se fai falta. Temos personal que non vos atenden en inglés. A orden de convocatoria de subvencións está publicada en inglés. Non no DOGA, está publicada en inglés en cultura.gal. Mismo día non sabe en inglés. E dá 2 semanas, o mellor foi 2 semanas de formación. E escribir o vencedor e montar a presentación en 2 semanas virtualmente imposible. Hai que ser o mesmo día en inglés. En xeral, último comentario. Hai que preguntar a quién estás consultando para estas suxerencias. O a xente elixida aparentemente representantes de editoriais, escritores, etc., ou a propia xente, editoriais pequenos, traductores, escritores, antologistas, académicos, que están facendo este proceso. Hai unha gran división entre estas dúas cousas. E até que consultades a xente que están viviendo estes procesos, nunca va a mellorar. E desde aquí, moita xente me vai a consultar. Gracias. Gracias a ti. Mira, recibimos todo tipo de suxestións. Estamos dispostos a recibir todas as suxestións que queiredes. Temos un buzón, temos os nosos teléfonos e temos o buzón de subdirección.bibliotecas@xunta.gal para recibir todas as suxestións que queiredes. Os vosos representantes, tanto de editores como de escritores, escritoras, como de libreiros, como de traductores, como de ilustradores, están nos órganos consultivos, están no Consello Asesor do Libro. Aí estamos dispostos a recibir calquera suxestións e valoralo entre todos. Evidentemente, o que queremos é mellorar, o que non queremos é que nos queden recursos en tesouro, dos que temos, que son
poucos, e o que queremos aproveitalos, o sea, que as suxestións, por favor, mandádendolas a través dos órganos consultivos das vosas asociacións ou individualmente, que serán moi ben recibidas sempre, que eu digo sempre cando empezamos a comisión de baremación, presentádenos todas as suxestións, en ese momento, en quente, porque estamos vendo a convocatoria pormenorizadamente e as súas disfuncións, antes de rematar a comisión e irnos, vamos falar e vamos apuntar todas as melloras que hai que facer en cada convocatoria. Entón, evidentemente, a comunicación co sector é fundamental, porque senón para quen estamos traballando? Estamos traballando para a promoción do libro, para o sector do libro, en todas as súas cadeas. Se non o estamos facendo ben, teremos que intentar facelo mellor dentro das nosas limitacións, mandándonos as suxestións. Evidentemente, non vamos contratar personal en inglés, non podemos contratar persoal. O que tiñemos é unha persona que atendía en inglés, a levaron para outro departamento, nos quedamos sin ela. Quedámonos sin ela. A ver se podemos recuperar. Non sei se me quedaba máis que contestar. Quedaron fondos. Nos últimos 2 anos non quedaron fondos. Non quedaron fondos, pasamos de, se quedan fondos na parte de inglés, pasamos na traducción a galego, e se quedan é porque ou non hai bastantes solicitudes ou as solicitudes que hai non acadan a puntuación mínima establecida pola convocatoria. Penso que podemos, perdoade, pero imos con bastante atraso, temos que ir comer, pero penso que, bueno, esta xornada pode ser unha boa plataforma para comezar esa comunicación e que continuaremos o debate na sesión da tarde cas editoriais británicas que están aquí, que poderán falarnos un pouco tamén da súa experiencia cas axudas, así que non queda aquí a cousa, pero sí que temos que pausar e volvemos ás 4:15. Grazas. Sí,